Quero dedicarlle este ano 2013 a homenaxear a figura de Manuel Lubrís Freire para que todos os veciños, sobre todo os máis novos, coñezan o valor que ten a súa obra, en definitiva, pois todo o que este home fixo, pois como les decía, por este municipio, por Galicia e por, sobre todo, pola nosa lingua. En 1895 establecese na Coruña, onde forma parte da agrupación política Liga Galega. Un obxectivo ben definido, o fomento do emprego da lingua galega. Ten tamén unha participación. Foi en Betanzos en 1907, empregou o galego nun acto público, é o primeiro orador que o facía. En 1916 preside a Xunta Preparatoria para a Constitución O cemiterio de San Amaro é a de Manuel Lubrís Freire. Está situada no terceiro departamento do corredor principal, case ao final desa lanzadeira de ánimas que é o cemiterio máis antigo de Galicia. Consciente da necesidade de crear lugares de memoria para esta cultura. E nesa loita estivo durante toda a súa vida. Unha biografía que é un auténtico roteiro patriótico. Aquí se lembraron as súas facetas que empeza na emigración denunciando a lacra social que significa, que foi para él un auténtico bautismo nacionalista e galeguista. Aos poucos meses de chegar crea a Liga Galega da Coruña, que justamente é a primeira que reivindica antes das Irmandades da Fala a normalización do galego. E sendo presidente justamente da Liga, promove o que é un dos grandes monumentos da memoria histórica do país, que é o Monumento aos Mártires de Carral, un lugar de peregrinación xunto co Panteón de Galegos Ilustres. Pero sucesivamente están as Irmandades da Fala, a Solidaridade Galega, Seminario de Estudos Galegos, que o recibe justamente Castelao, donde el despois o vai recibir na Academia. Saúda desde a Praza de María Pita a proclamación da República ca bandeira galega. Hai fotos que testimoñan todas estas situacións e actuacións dele. É o número 1 dos militantes do Partido Galeguista baixo a rúbrica e a asignatura do propio Castelao. É dicir, un auténtico a terra querida entre todos os vecinos. Viva Galicia, viva a solidaridade. Don Manuel recibiu unha caída homenaxe ese día. Foi recibido polo profesorado e os alumnos do centro escolar cunha dedicatoria en galego en forma de rótulo sobre a porta da entrada. Acompañábano diversas personalidades que procederon a visitar a exposición de traballos escolares e asistiron aos exámenes. O profesor este, que era unha persoa liberal, unha persoa moi avanzada para aquela época en súas ideas, pois reuniu no patio da escola a todos os alumnos e lles deu o día libre, moi contentos, e les explicou un pouco o que significaba todo aquilo da República. Parece que aquilo, según el decía máis tarde, foi algo que lle callou moi profundamente na súa forma de ser e na súa forma de pensar. Eu quixera, ahora, xa para non estenderme moito, referenciar un pouco. Era unha gaita galega que ele escoitaba ao lonxe en medio daquele escenario que rememoraba, era un rapaces do Liceo Brigantino que estaban rememorando ali ou facendo unha pequena homenaxe a Marcial de Lavaliz, que falecera uns días antes, non? Aquilo foi o que ele chama a conversión, unha conversión de
pasar de escribir prácticamente todo en castelán, que era o que escribía, o precisamente o mes anterior, no mes de novembro, rematara o libro Mitología, que está precisamente aquí na exposición esta, que non se publicou, por suposto, pero que está escrito a man por él, rematara ese libro, pero dice que cando chegou de volta a Soñeiro, na casa onde el paraba, pois puxo a escribir e quedou dormiñándose sobre o texto hasta que, bueno, durante a madrugada pois despertou e dice que curiosamente aí onde está a frase, non? Di que cando me levantei, cando abrí os ollos, vi que aqueles versos estaban escritos en galego. É dicir, eso foi un pouco...